Un século despois da súa construción, o emblemático Pazo de Besada recupera todo o seu esplendor. O Concello de Poi está a cometer a súa reforma interior coa intención de trasladar para ali os servizos sociais municipais. O proxecto inclúe tamén varias salas para actividades para a terceira idade e a mocidade. Este se converte tamén nunha especie de punto de atendimento, un punto de día onde teñen un espazo onde estar tranquilos, seguros e resguardados. E logo na parte alta vai a ter unha función de espazo para os xóvenes, de zona de estudo, para a preparación de exámenes, bueno, pues un pouco esa é a idea. E logo é un edificio puramente administrativo o resto, non? Onde van a estar todos os servicios. O Pazo foi residencia do ministro de Asuntos Económicos da Restauración, Augusto González Besada, e de titularidade municipal dende hai 20 anos. O alcalde de Poio salienta que coa súa rehabilitación interior complétase un longo proceso que permite abrilo a toda a veciñanza. Unha operación que conta cunha achega de máis de €500.000 do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. Hoxe é un día importante gracias a este Plan Concellos e gracias a este plan da Deputación que nos permite a financiación desta recuperación e desta obra que estamos hoxe a visitar e poñer a disposición dos veciños este espacio depois duns anos que estuvo aí un impasse desde a recuperación do propio espacio hasta ahora, pois pasaron un tempo. Por lo tanto, creo que todos é un momento que nos debemos felicitar todos por este traballo. A presidenta provincial salienta que o proxecto ideado polo Concello non só permite recuperar un valioso patrimonio, senón que ademais se lle dá un uso aberto á cidadanía. Quero felicitarte, alcalde, quero felicitar ao goberno de Poio por esta iniciativa, tanto pola recuperación do edificio como polos usos que se van a dar, non? Cuidar das persoas, facer que haxa equipamentos que permita atender ás persoas, a mí me parece que forma parte das grandes prioridades dos gobernos locais, así que parabéns. Calcúlase que as obras han rematar no mes de xullo. O Concello iso sí non prevé polo de agora máis actuacións na parcela, máis alá do mantemento do xardín, un espazo que conta con especies enlleiras e está fortemente protegido por patrimonio, que iso permite actuacións de conservación.